Boas noites a todos. O IEN fai un paréntese nas súas actividades veraniegas, que, como sabedes, a maior parte delas son o aire libre, o exterior. As charlas, sobre todo, fanse a partir de setembro ata o mes de xuño, maio-xuño. O que pasa que hoxe temos un convidado especial, é unha temática tamén, penso, tanto especial. El non ten todo o ano, anda viaxando sempre. Entón, bueno, contactamos con Moncho Iglesias fai 15 días, o collemos casi polo pescozo para que estivera aquí. Entón, bueno, primeiro teño que darlle as gracias a él, en nome do IEN, por estar aquí, que, bueno, fai un esforzo grande, que é unha persoa bastante con pouco tempo libre. Logo, bueno, daros as gracias a vos, que un día así tamén un tanto complicado, mañana día festivo. Non vai a ser un relatorio de literatura, digamos, per se, senón vai a ser un pouco aparte. Vai a falar, pois, da vida mesma, un pouco tamén da vida a pesares da guerra ou do conflito que hai nas terras de Palestina, un pouco como sobreviven esas persoas ao caos, a desesperación, o que poden sacar, pois, da forza e da vontade, pois, para poder vivir o día a día. A prensa xa fala de miserias, todos os días, pois, fala de miserias nesa zona do mundo. Moncho díxome que quería dar unha visión un pouco distinta, máis real, o que é o día a día, máis, digamos, positiva e de esperanza. Bueno, ahora vou a falar un poquinho da súa vida, do que fixo, do que fai. Nace en Vigo, pero síntese un pouco de Boborás, un pobo cercano a Carolina, un pobo bonito, eu estive en él, penso que é un pobo bastante vistoso, non? É un galego cosmopolita, un galego viaxado, que leva percorrendo desde fai tempo o mundo, amosando a nosa lingua e a nosa cultura alá por onde vai. Licenciado en Filoloxía Hispánica, na actualidade traballa na súa tese de doutoramento en Filoloxía Galega, comparando os contos de tradición oral galegos e palestinos. A pesar da súa xuventude, detrás da barba que ten, se non a leva, garantizo que ten a cara do rapaz de 18 anos, ten unha dilatada, ou de 20, ten unha dilatada carreira profesional, tanto como docente, universitario e como escritor. O seu traballo e as súas inquedanzas levárono a lugares tan dispares como Inglaterra, Irlanda, Portugal, México, India, Israel e Palestina, e dentro de poucos días se marcha para China. Na súa estadía nestas terras aprendeu hebreo na Universidade de Jerusalén e foi profesor durante 3 anos na Universidade de Belén, en Palestina. Actualmente traballa como profesor na Universidade de Palestina An-Nayar de Nablus, e sei que agora mesmo non pode regresar porque ten un problema co
deixar algo, se quere, despois el, xa vos lo explica. Colaborou co Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional e con varios medios de comunicación en formato impreso ou digital, como Praza Pública, Dorna, Tempos Novos, A Nosa Terra, Vieiros ou Palestina Digital. E logo publicou un pouco en todos os pagos. En poesía publicou no 2001, 3, 14, 15, 16, número pi. Oda ás nais peregnes con fillos caducos entre os brazos, no 2007. No 2013, Pedras de Plastilina. En no 2013, A Boiña, Abuelita. En narrativa publicou Tres Cores Azul no 2010. Logo ten tamén un ensaio que Os contos de animais na tradición oral palestina no ano 2008. E logo traduciu do árabe o galego Carné de Identidade, que parece que resultou premiada, non? Finalista da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Efectivamente. E logo do hebreo o galego traduzo O conductor de autobús que quería ser Deus. Este texto, o sea, el tema, hai unha película, non? Vin esta película, para fallarnos. E tamén traduzo Saudades de Kissinger. Bueno, podemos falar máis de Moncho, pero bueno, o que ten que falar é ele, non eu. Entón, bueno, vamos a darlle paso a noso convidado. Falo por aquí. Non teño que falar. Falo así. Falo. Está encendido. Mellor xa micro. Falo así, se non escoitades, verlo máis. Porque o que dicía antes, que estou afeito a berrar e podo modular a voz, porque o dar clase, a veces, as clases son moi grandes, sobre todo as bellas. Agora, por exemplo, Santiago teño unha clase que é moi ampla, que é como un teatro, entón a veces teño que berrar para os que están detrás de todo, sobre todo para que deixen de whatsappear, para que me presten algo de atención. Entón aquí teño a mesma estrutura, para que non whatsappeedes e non fagades nada. Vou poner unhas fotos detrás, por se vos aburrides e non queredes escoitar. E o que vou falar é de Palestina, pero a vida en Palestina, non a morte, porque o que vemos todos os días, cando Pablo me falou de vir aquí a falar, dixen que, sí, por suposto, que quero falar, pero non quero falar de imaxes de nenos mortos, de xoguetes nas rúas, de edificios que caen, de pobreza, de miseria, de inseguridade, de medo, de bombas, porque esa é unha imaxe moi repetida e moi fea, angustiosa, real, pero non é a única realidade en Palestina. A realidade en Palestina abrangue moitísimos máis campos. A realidade en Palestina é o día a día, é a vida, é unha vida que é política, porque a vida é política, porque somos seres humanos e porque vivimos en medio de outros seres humanos. Entón quería empezar cun poema de Rafik Ziada, que é unha poetisa palestina que escribiu hai uns anos, cando estaban bombardeando Gaza e cando lle fixeron unha entrevista, escribiu Nós ensinamos vida. Ela escribiu no primeiro, mentre intentaba responder a pregunta dun xornalista que lle preguntaba por que, en vez de ensinar a súa xente, por que en vez de ensinar aos palestinos a morte, a morrer, por que non lles ensinaban vida? Ela pensou no, sentou, estivo toda a noite preparando a súa resposta. Preparouna e non quería ser desagradable, non quería ser molesta, quería ser educada. E preparouna en forma de poema. Preparouna en forma de poema mentre se estaba falando cos outros xornalistas e mentre pensaba as dificultades que teñen os palestinos para pronunciar as outras linguas. Porque, aínda que o árabe sexa unha lingua difícil, eles non poden distinguir o P do B. Ela mesma din no seu poema: hoxe o meu corpo foi un masacre televisado. Hoxe o meu corpo foi un masacre televisado que tivo que adaptarse ás pistas de sons e límites das palabras. Hoxe o meu corpo foi un masacre televisado que tivo que adaptarse ás pistas de sons e límites das palabras, dabondo cheas de estatísticas, contadores, medidas, respostas. Hoxe perfeccionei o meu inglés
e aprendín as palabras e as resolucións da ONU. E aínda así, preguntoume: señorita Siada, non pensa que se solucionaría todo se deixasen de ensinar tanto odio ás súas crianzas? Pausa. Busquei dentro de min a forteza para armarme de paciencia, pero non teño a paciencia na punta da lingua mentres caen bombas sobre Gaza. A paciencia acaba de escapárseme. Pausa. Sorriso. Nós ensinamos vida, señor. Rafif, lembra sorrir. Pausa. Nós ensinamos vida, señor. Nós, palestinos, ensinamos vida despois que eles ocupasen o último ceo. Nós ensinamos vida despois que eles construísen os seus asentamentos e muros para o apartheid ante os últimos ceos. Nós ensinamos vida, señor. Pero hoxe, o meu corpo foi un masacre televisado que tivo que adaptarse ás pistas de son e límites das palabras. Só déanos unha historia humana. Mire, isto non é algo político. Só queremos contarlle a xente quen é vostede, quen é a súa xente. Daquela, déanos unha historia humana. Non mencione esa palabra apartheid nin ocupación. Isto non é algo político. Ten que axudarme, como xornalista, para axudarlle eu a contarlle a historia súa que non é unha historia política. Hoxe, o meu corpo foi un masacre televisado. Que tal se nos dá unha historia sobre unha muller en Gaza que precisa de medicación? E sobre vostede? Ten os abondos rotos para cubrir o sol? Entréguemos os mortos e déame a lista dos seus nomes nun máximo de 2200 palabras. Hoxe, o meu corpo foi un masacre televisado que tivo que adaptarse ás pistas de sons e límites de palabras e móveses insensibles ao sangue terrorista. Pero sentíronse mal. Sentíronse mal polo gando en Gaza. Daquela, deixe resolucións da ONU, estatísticas, e nos condenamos, e nos deploramos, e nos reseintamos. E non son iguais as dúas caras da mesma moeda, ocupante e ocupado. É un cento de mortos, 200 mortos, 1 milleiro de mortos, e no medio, crime de guerra. E masacre. Desafógome con palabras e un sorriso non exótico, un sorriso non terrorista. E reconto, un cento de mortos, 1 milleiro de mortos. Hai alguén aí fora? Escoitará alguén? Oxalá pudese laiarme sobre os meus corpos, oxalá pudese correr descalza para un campo de refugiados e aceptar cada neno, apertar ou cubrir os seus oídos para que non teñan que oír o ruído dos bombardeos para o resto das súas vidas, como fago eu. Hoxe, o meu corpo foi un masacre televisado, e deixe que lle diga, non hai nada que fixesen as súas resolucións da ONU por isto. En ninguna pista de son lle suxiro, non importa que vos sexa meu inglés, ninguna pista de son lles devolverá a vida. Ninguna pista de son arranxará isto. Nós ensinamos vida, señor. Nós ensinamos vida. Nós, palestinos, despertamos cada mañá para ensinarles ao resto do mundo vida, señor. E a mensaxe de Rafif Ziada de que nós ensinamos vida, quero que a vexades con un vídeo dun grupo, o Grupo da Liberdade, o Teatro da Liberdade de Jenin, un teatro que formou unha muller que morreu hai anos, igual que o seu fillo asesinado hai uns poucos anos. O Teatro da Liberdade consigue levar a Palestina a moitos nenos unha visión diferente do mundo, porque eles poden ver a través do teatro o que a vida, e poden reproducir os seus medos, os seus sentimentos a través de obras de teatro. Hai un ano, o que eles utilizan moito é o teatro do oprimido. Nas últimas grabacións, nas últimas actuacións que fixeron foi presentar ante o público obras. Pedían a alguén do público que dixese un tema e os actores representaban o tema que eles querían e representábano en silencio para que todo o mundo entenda, porque a mímica, os xestos, o cariño, o amor e o odio podense entender en todos os idiomas. E, como dixo tamén outra poeta, novelista, arquitecta, porque ela en realidad considérase arquitecta, non se considera ni poeta ni novelista, Suad Amini, no Palfest, o Festival de Poesía e de Literatura en Palestina, dixo que nós, os
os palestinos temos a sorte de poder falar máis dun idioma. Entón non temos por que falar en inglés para que nos entendan os ingleses ou en árabe para que só nos entendan os palestinos. Podemos falar tamén en silencio. Este vídeo é un vídeo que en silencio amosa o que é teatro, o que é a vida en Palestina, e creo que se entende perfectamente o que queren dicir os rapaces do teatro de Nápoles. Se o vedes, podedes dicirme. El último. Non. Non. Xa estás vendo o que vai haber durante... Teatro da Liberdade, que non... Pois... non imos ver. Ou sí. Non necesita volumen.
o que fala agora é sobre a auga, era o día da auga, entón a representación esta, a primeira que fixeron foi sobre a auga e sobre a expropiación de auga que sofren moitos dos palestinos, sobre todo os beduínos que viven da auga e que viven do gando e que moitas veces non teñen auga para poder vivir. A representación esta fixose é que non sei como filtrar isto, prefiro utilizarlo aquí. A representación fixose no norte de Palestina. Isto é o mapa de Palestina, Cisjordania, Gaza e a Palestina histórica. Foi unha camiñada que se fixo cerca do norte da fronteira entre a Palestina do 48 e a Palestina de Cisjordania, en Jenin. O grupo do Teatro da Liberdade ten moita xente que vive en territorio do 48 e que viven en Apo, e viñeron de Apo e de Haifa para a representación. E isto de Apo ven a conto dun conto, o conto das laranxas tristes. O conto das laranxas tristes é un conto de Ghassan Kanafani, que é un escritor palestino, un escritor de Aqqa, que está no norte, e el tivo que marchar da súa cidade, estivo vivindo no Líbano, morreu no Líbano asesinado. Antes de morrer asesinado, foi asesinado porque era unha persoa combativa, era un político escritor, e nos seus contos contaba a realidade, o sufrimento, supónse que era moi molesto. Acabaron coa súa vida, pero antes de acabar coa súa vida, ele escribiu un dos contos máis presentes, pasados e futuros de Palestina, que é A Terra das Laranxas Tristes. Palestina está chea de laranxas, aínda que moitas das laranxas as recolle o Estado de Israel para mandalas fora. Ten laranxas, ten limóns, ten aceitunas, e a laranxa é un dos seus símbolos. A laranxa é o que a protagonista, talvez, do conto de Ghassan Kanafani. Ghassan Kanafani di que, cando saíron de Aqqa, aquela Semana Santa de 1948, saíron de Aqqa cara ao norte, de Jaffa, cara a Aqqa. Saíron como unha Semana Santa normal, ou como o resto da xente que sae nas súas vacacións e ten uns días libres para pasar coa súa familia. El, o neno, estaba moi contento porque eran uns días libres. El ainda non se enteraba do que estaba pasando, ainda non sabía que era o que corría. Para el era unha felicidade, porque significaba que non tiña clase, e para el iso chegaba dabondo. Cando chegaron a Aqqa con todo, empezou a darse de conta de que algo pasaba. Algo extraño estaba sucedendo, porque algo no ambiente se respiraba, e algo vía, e algo se aclaraba na imaxe de que algo ia a suceder. Chegada esa noite, un autobús chegou á súa casa e saíron todos. O pai empurrou no cara fora e dixo que saíse co resto. Cando saíu, xa estaba todo o mundo acomodado no autobús. As mulleres estaban sentadas na parte de diante e os homens estaban sentados na parte de trás. E ele, que era un dos últimos en entrar, entrou co seu curmán. E xa non quedaba outro sitio que sentar no enreixado que queda pola parte de arriba do conductor. Sentou ali, puxose de xeonllos e mirou como a terra das laranxas ia quedando detrás dele. Veu como atrás quedaba Aqqa e veu como o seu pai tiña na mirada, nos seus ollos cheos de bágoas, as imaxes desas laranxas que tal vez non volverían ver nunca máis. O camiño levábaos cara fora, cara ao estranxeiro. Levábaos cara a Ras el-Nakura. Ras el-Nakura está na fronteira co Líbano. Cando se chegaron a Ras el-Nakura, xusto antes pararon nunha aldea. Na aldea había un señor que vendía laranxas. Baixaron do coche e as mulleres foron comprarlle laranxas ao señor. Compraron laranxas e a nai deulle unha das laranxas ao pai. O pai colleu a laranxa na súa mão e apertouna e deixouna e seguir con ela todo o camiño ata que chegaron a Ras el-Nakura. Cando estaban en Ras el-Nakura, ele seguía coa súa laranxa na mão
E nese momento saíron do autobús outra vez. Saíron para facer o control militar e para que os militares os deixasen pasar cara a outro país. Nese momento viron como había outros autobuses que tamén intentaban pasar a fronteira. E viron como os homens que ían nese autobús entregaban as súas armas aos soldados. Entendeu tamén nese momento o significado das armas. Entendeu que significaba pasar na Ras Nahura. Entendeu que era pasar cara ao Líbano. Entendeu que esa noite, cando chegaron ao Líbano, cando chegou pola noite e non tiña ningunha casa onde quedar, entendeu o significado do fogar. Entendeu que xa non era un neno que pode chorar e que ten a súa nai, o seu pai, algún familiar, o que pode chorar e achegarse e dicirlle que ten fame e que quere dormir, que quere descansar, pero entendeu que aquilo xa non podía facelo, porque non tiña ningún sitio onde quedar. Entendeu que o único que buscaba era un papel que lle permitise quedar nun país, mas non tiña papel nin salvoconduto. E ali, na beirarrúa desa cidade onde non podía quedar, e onde tiña e onde empezaba a ter medo, o medo xa dun adulto, nese momento chegou un seu tío. O tío chegara un pouco antes á cidade. El chegaba en forma de salvoconduto. O tío era un tío agnóstico, era un tío que non cría na ética ni sequera. En ese momento entendeu que o seu tío creía aínda moito menos na ética. El, un rapaz que fora educado nun colexio religioso católico onde ensinan que Deus é todopoderoso e Deus nos ama a todos e Deus nos quere e Deus é bondadoso, nese momento entendeu que esas ensinanzas que nos dan nos colexios, nesas ensinanzas que nos dan en colexios de pago que canto máis custa, máis nos quere Deus, entendeu que ese Deus verdadeiro, ese Deus é tamén un refuxiado como era el, como empezaba a ser el tamén nun país que non era o seu. Entendeu que o seu tío era tamén un papel e que o seu tío chegaba con ese papel que lle permitía quedarse nunha casa, porque o seu tío chegou e díxolles: veña, vinde que teño refugio, que teño unha casa. E o seu tío levounos a unha casa. Esa casa non era dele, porque ele era palestino, estaba no Líbano. Esa casa pertencía a uns xudeus. El entrou na casa e veu un cuarto baleiro. No cuarto había unha familia. E nada máis entrar, díxolle á familia: «Yalla, roh de Palestina!» E eles non marcharon a Palestina. Quedaron ali, mas cambiaron de cuarto. Foron ao outro cuarto, o cuarto do lado, e deixaron ese cuarto pequeno para el, o seu pai, a súa nai, os seus familiares, os seus amigos, que enchían todo un autobús. Quedaron ali dormindo aquela noite. E pola mañá, cando se ergueron, viron que os nenos estaban todos dormidos no chao e tiñan todo o chao cheo. Tiñan frío, mas estaban abrigados cos abrigos dos pais. E os pais, que non dormiran porque non tiñan sitio, porque as cadeiras as deixaran as mulleres, estaban expertos, estaban cansos, estaban estresados, sufrían. E ese mesmo día, a nai dixolle ao pai: ou buscas traballo ou volvemos á terra das laranxas. O pai non tiña traballo, acababan de chegar e non podía buscar outra cousa e non tiña ningunha outra solución. Con todo, quedaron 3 días ali, mas non podían quedar máis. O cuarto onde vivían aqueles xudeus, o cuarto que era agora a súa casa, non chegaba. Decidiron marchar entón cara ao norte. Marcharon cara ao norte pensando que chegarían a Sidón antes do 15 de maio. O pai, orgulloso, pensou que antes do 15 de maio estaría contento e feliz nunha casa, nun balcón, onde podería ver todas as tropas árabes entrando triunfais en Palestina e liberando a Palestina. Achegouse o 15 de maio e esa mesma noite o pai, orgulloso, ás 12 da noite, levantou o neno e apurou para que se levantase e para que fose con el a ver todos eses camións que ían camiño de Palestina, todos eses soldados que ían camiñando detrás dos seus camións cos cascos baixos sen que case se lle puidesen ver os ollos. Ian camiñando e non dicían nada ao pai, que ian leando tabaco e regaláballo aos soldados para que lle respondesen de algún xeito o seu ánimo. O pai, contento, despois deses kilómetros camiñados dende a casa que tiñan, a casa esa
onde empezaron a vivir en Sidón, deuse de conta de que eses soldados en autobuses marchaban, mas non marchaban para liberar Palestina. Pesadumbrado, baixou a cabeza e volveu. E os rapaces descalzos, porque non tiveran tempo de vestirse nin de poñer o calzado, volveron tras do pai. E non lle dixeron nada, calaron. Non lle dixeron o que vían, e tampouco dixeron nada cando viron que o pai, co reflectir deses camións que ian camiñando cos seus soldados cara a Palestina, reflectiron os ollos do pai, que volvían a estar outra vez chegos de báuas e coa imaxe das laranxas que deixaran atrás. As laranxas que un veciño lle dixo unha vez. Esas mesmas laranxas que plantamos coas nosas maus unha vez. Esas mesmas hortas que nós puxemos laranxa a laranxa un día, se deixamos de cultivadas coas nosas maus, e as deixamos en mans de outras persoas, deixarán de crecer. O pai volveu a casa cos seus fillos e dormiu aquela noite, mas a mañá seguinte o pai, angustiado e aínda máis nervioso por toda esa falta de historia que tiña en diante, por esa falta de futuro, por eses fillos que non podía alimentar, eses curmáns, eses amigos, toda esa xente que estaba fora do seu país. O pai levantouse todo alporizado e a nai, porque as nais sempre son moi intuitivas e sempre saben cando un pai está nervioso, cando un pai vai facer algo. A nai, antes de que o pai fixese nada, díxolle aos nenos: marchade, riscade cara a monte e non volvades cara a noite. E os nenos, como todos os nenos, que son curiosos e queren saber o que pasa, marcharon, saíron da casa, mas non foron cara ao monte. Quedaron na porta, por as faíscas da porta, viron o que facía o pai, e non distinguiron moi ben o que estaba facendo, pero viron e escoitaron un ruído, e tras o ruído viron que o pai caía ao chan. Entón, asustáronse. Entón sí que marcharon cara ao monte, e non volveron cara a noite. Pola noite, cando estaba escurecendo xa, volveron, e viron a través das fiestras que toda a familia estaba reunida nun cuarto. Entón entraron, e viron que todos estaban sentados uns a carón dos outros, e todos tiñan a boca fechada, mesmo parecía unha cicatriz que nunca se abrira, mesmo parecía que nunca falaran entre eles. Entón, entraron no cuarto onde estaba o pai tombado no mesmo sitio onde se parecera a eles que o viran antes. O pai estaba ali coa súa nai doente, vindo como sufría el, e viron que a un carón tiña unha das pistolas que guardara nun baúl, e do outro unha laranxa, e a laranxa estaba seca. Esta é a historia das laranxas tristes de Tomás Santana Fani, unha historia que contou cando aínda non había muros en Palestina e cando aínda se podía mover, os autobuses podían atravesar o Líbano e aínda se podía ir dun lado a outro. Agora a situación do muro é un pouco diferente. O muro rodea toda esta zona amarela, azul e vermella con cores dunha liña verde inventada, unha liña verde que percorre un muro que os israelís se encargaron de reproducir nun vídeo onde amosan que é o muro e como o vídeo, como realmente o muro para eles non separa, senón que pode unir, porque un muro ten diferentes definicións e ten, dependendo do punto de vista, pode significar unha ou outra cousa, igual que Palestina pode significar unha outra cousa. Para mí, unha das mellores definicións é o diccionario Abel-Zebú, que di que define Palestina como un pobo eternamente ocupado en desocupar o seu territorio. Abel-Zebú é un diccionario de termos, non vou comparar con outras editoriais, pero é un diccionario moi bo. É mellor definición para Abel-Zebú é a definición que se dá do lado israelí e do lado palestino de que é o muro. O muro, segundo os israelís, é un lugar onde podemos xogar o deporte que nos une a todos. É onde os soldados é xente boa que ao final o único que quere é facer o seu traballo. E xogar a fútbol coa xente que está do outro lado. E aquí
nesta mensaxe de paz vemos como se falamos en Cellcom a telefonía israelí, podemos comunicarnos co outro lado, cos palestinos. O fútbol nos une. Agora vamos a ver o vídeo dende a parte palestina. Como xogan con esa pelota que lle mandan os israelíes. Os palestinos tamén mandan unha pelota. O vídeo realmente o que amosa é a realidade, pero tamén amosa o que di Rafiz Diada, que en Palestina nos ensinamos vida. Amosa que como fago para mover isto? Para moverlo del fondo. É que así, mentre eu falo, podedes ver fotos e se non vos interesa, pois podedes ver as fotos. Porque agora vou falar de algo menos serio, do humor en Palestina. Estos vídeos amosan a realidade, amosan o humor e amosan que as protestas tamén teñen humor e que os palestinos teñen vida e non teñen morte nada máis. E amosa o que di moitos escritos como Mahmoud Darwish, que é un poeta político, é un poeta social, pero que ten un poema humorístico que se titula O Mosquito. O mosquito, e non sei o seu nome en feminino, é máis letal que difamador. Non só chucha o sangue, senón que tamén te mete nunha batalla absurda. E non ven de visita a non ser na oscuridade, como a febre de Al-Mutanabi. Zoa e zorrega como un avión de guerra que non se oe a non ser cando anda cerca. O teu sangue é o obxectivo. Prendes a luz para verlo, pero desaparece nunha esquina do cuarto e murmura. Entón, queda na parede, seguro e pacífico, en sinal de rendido. Tratas de matarlo cun dos teus zapatos, pero esquívate e escapa e reaparece dun xeito malicioso. Maldícelo en voz alta, pero non lle importa. Negocias unha tregua cunha voz suave. Durme para que eu durma. Pensas que o convenciches e apagas a luz e dormes. Pero xa che chuchou máis sangue e segue foando, ameazando con un novo ataque. Elévate a unha batalla menor co insomnio. Prendes a luz outra vez e rétalos. A ele o insomnio. Rétalos lendo. Pero o mosquito aterra na páxina que estás a ler, co que te contestas e dis para ti: caeu na trampa, e pechas. Este poema que fala non solamente do mosquito, senón deses outros insectos que nos molestan e que non se apagan, aínda que pechemos os libros, demostra o humor que recolle Hassan Kanafani, un escritor palestino que recolle moitos dos contos tradicionais palestinos e, sobre todo, dos seus chistes. Porque en Palestina hai humor tamén. Igual que hai guerra e hai conflito entre diferentes partes, as partes falan e as partes tamén se ríen delas.
dos contos ou dos chistes que se din, que non recolleu Canafanio, ou tal vez sí, pero que se contaban hai uns anos, era o problema que hai entre Fatah e Hamas. A versión pode ser dun lado ou de outro, dependendo da tendencia de cada quen. Eu aprendina dende un Fatawi que hablaba un hamasino. Entón o Fatawi decíalle, o hamasino, que eles eran moito máis inteligentes que os de Hamas, porque eles os de Fatah tiñan moitísimo máis tecnoloxía, estaban moitísimo máis avanzados. Entón, como se pode comprobar que unha persoa é máis inteligente que a outra? Co cerebro. A única forma, entón, de saber se unha persoa é máis inteligente que a outra é abrindo a cabeza e vendo o cerebro. Entón, abriron a cabeza do de Fatah e do de Hamas. O de Fatah, ao abrir a cabeza, tiña todo cheo de fíos. Entón, o de Hamas dixo, para que tes tantos fíos? E dixo, así, conecto toda a información e teño todo liado, sei, e todo está aquí metido. O de Hamas, máis inteligente, moito máis rápido, dixolle, coa nova tecnoloxía e os novos avances non é necesario, cun só fío é suficiente. O de Hamas só tiña un fío. Entón, o de Fatah colleu unhas tesoiras e cortou o fío. E o de Hamas caeronlle as orellas. E outra anécdota que contan da guerra e do conflito é unha muller en Jenin, cando entraron os soldados hai anos, en 2003, estuvo ocupada a cidade. Unha muller, como todas as nais, aínda que haxa propaganda, que diga o contrario, cando unha nai ve que o seu fillo vai tirar pedras, preocúpase polo fillo, porque as consecuencias poden ser moi negativas. Entón, unha nai veu como o seu fillo, un rapaz pequerreixo, se enfrentaba aos soldados e cunha pedra lle dicía: «Veña, maricón, ven aquí, maricón!» E non chegou a tirarlle a pedra. O soldado arrestou o rapaz. Entón a muller, que non sabía falar hebreo, pero algo podía comunicarse neses momentos de tensión, cando os idiomas son moito máis espontáneos e chegas a falar todos os idiomas. A muller foi ao soldado, a comisaría, e dixolle: «Perdón, don maricón, podería devolverme o meu fillo?» Esa anécdota é como tamén outra das pedras na que contan que unha muller estaba moi contenta fora da súa casa. Estaba feliz porque derrubaran a súa casa. E os soldados israelíes non entendían porque ela estaba tan contenta se non tiña casa onde quedar. E a muller dixo que estaba contenta porque xa non lle quedaban máis pedras para a intifada, porque todas as tiraran contra eles. E agora, gracias a esa casa derrubada, xa tiñan pedras para tirar contra eles. Palestina é historias, son poemas, son berros e son contos e aprendizaxe, como noutro vídeo que vou amosar, un vídeo que gravamos na clase con uns alumnos, onde se amosa que os alumnos van a aprender a clase e o que queren é divertirse como todo o mundo. E neste vídeo o que facemos é cantar unha canción de unha rapaza colombiana que estivo ali e que foi a dar clase uns días comigo. E a clase que fixemos foi de canto. Ela era colombiana e aprendemoslle unhas cancións colombianas. Con ela, con Carolina, estaba Esther, que é payasa. E con ela fixemos talleres de risoterapia. Fixemos talleres de risoterapia igual que os que fixemos con Patch Adams, que conseguiu levar sorriso a xente, conseguiu facerlle a xente pensar que rir é positivo e que, a pesar de ter bombas ao outro lado da tua casa, podes, en certos momentos, ser feliz e podes cantar cancións como «Soy palestino hasta morir».
Outra mostra máis foi de poemas que fixemos na clase, de diferentes actividades, non somente na clase, senón todo o mundo fai actividades, hai vida, todo o mundo intenta vivir o mellor posible. Dana é unha poetisa, unha escritora, unha persoa moi intelixente que toca a guitarra moi ben. Tivemos un programa de radio que era de música latina, e no programa de radio os meus alumnos tiñan que ir unha vez a semana e tiñan que facer unha presentación. Eles estaban moi animados porque se subía a nota. Entón, gustáballes moito porque aparte facían unha actividade distinta, e así tiñan a posibilidade de escoitar a Enrique Iglesias que eu me negaba a poñer na clase. Entón, aparte de poñer música que lles gustaba a eles e a mí non, a veces había outros alumnos que puñan a súa música propia. Este foi o caso de Dana, que escribiu unha canción ela mesma despois de estudar simplemente 3 meses, foi capaz de compor. E non solamente ela, senón que moitos outros alumnos participaron nos concursos de poesía que fixemos e nos concursos de relato breve. Dana, ademais, axudou a traducir Adiós ríos, adiós fontes, o árabe, e musicou. A versión de Amancio Prada pareceulle complicadísima. Entón fixo unha versión propia e moito máis pequena, porque a versión só de Rosalía levounos demasiados cafés e demasiadas narguilas como para despois reproducila nun vídeo. E o vídeo que fixemos coa canción de Dana é un saúdo a Galicia e a Palestina, a liberdade, adiós ou ata logo a todas esas despedidas as que temos que enfrentarnos a veces. Dana aínda non é internacional, mas sí que hai autores palestinos que son internacionais, como Rafif, como Hani Abu Assad, que conseguiu por primeira vez que o nome de Palestina chegase a Hollywood. Conseguiu hai uns anos que Paradise Now, unha película de territorios palestinos, estivese nominada aos Oscar. Pero ademais conseguiu este ano que unha película estivese nominada como mellor película en fala non inglesa como Palestina. E foi un triunfo, como foi un triunfo que nas Olimpiadas unha das miñas alumnas saíse da bandeirada de Palestina, saíse representando a un pobo e saíse representando a unha xente que corre por vivir, aínda que nas clasificacións quede de última, como foi neste caso, como non foi no caso do rapaz de Xerusalén, de Gaza, que competía en natación e quedou a segundos e segundos de distancia do seguinte. Pero foron capaces de estar aí e notaron ou amosaron o que é a loita. E o que é a loita de moita outra xente que non é Hani Abu Assad, que conseguiu chegar aos Oscar e conseguiu chegar a Hollywood. Moita outra xente que escribe libros que non se pode publicar porque non existe unha publicación e non existe un servizo editorial moi grande, porque iso é algo que creo que sabemos ben que padecemos en moitos sitios. E ali agrávase pola situación que se vive, pero non porque non haxa escritores, porque non haxa cineastas, porque non haxa músicos, que sí que os hai.
E de feito, hai moitísimos músicos e hai xente que lle gustaría vir a tocar aquí, que se lle gustaría sair fora, pero a veces non pode, porque non lle dan permiso para sair. Ou porque a veces a xente considera que ser palestino significa ser terrorista, e a definición de terrorista non ven dada por o dicionario a Belcebú, nin ben dada por outros dicionarios de Real Academias, senón ben dada por persoas que nos ensinaron a pensar que terrorista é toda persoa que non é cristián, como dixo unha persoa en Argentina hai uns anos. Terrorista pode ser, o que uns amigos meus pensaban hai uns anos, que todo o mundo cría deles, pensaba que calquera persoa que falase con eles ia velos como un terrorista, se eles mesmos non saían das súas propias casas na súa propia Palestina, porque tiñan medo de vender unha imaxe e tiñan medo de que os ferisen con seus insultos e tiñan medo de que por levar unha barba longa ou por levar un pano na cabeza onde cubren e onde amosan simplemente unha cultura, porque o veo non sempre significa o que a veces nos amosan nalgúns medios de comunicación, e hai mulleres que si deciden leválo e hai mulleres que non, igual que hai homens que deciden levar barba e hai homens que deciden non levala. E eu se a levo, non a levo porque un soldado me diga que levo barba por pertencer a un grupo islámico, levo por comodidade simplemente, e porque estive un mes viaxando e non tiña como afeitarme. Non é porque teña na escuela do coche moitísimos libros que me regalaron no Instituto Cervantes, iso non podía dicir, que me regalaron unha institución hai uns anos, uns libros de literatura galega universal que esa institución non quería porque ninguén os ia ler. Entón, como eles sabían que a mí me gusta ler, regalaronme unha colección moi boa de libros. Eses libros que eran de cor verde, todos máis ou menos igual, estaban moi ben no maletero do coche, e metínos no maletero para volver a casa con eles, pero paráronme na fronteira, e na fronteira asustáronse de ver tantos coráns xuntos, e non entender o que facía eu con tantos coráns, e para que quería. Non lles expliquei o que eran os libros, porque noutra viaxe anterior tamén me explicaron se Alaska e Dinarama era o que se escoitaba en Palestina, porque foi o que tiña nese momento na radio. Ás veces as discusións non teñen moita lógica con xente que non ten lógica, pero si ten lógica ver a Hani Abu-Assad nominado aos Oscar, e que antes de ser nominado pola súa película Omar estivo nominado por Paradise Now e fixo unha cortametraxe moi boa que se chama Un neno, un muro, un burro, onde amosa o que é un neno, o que é un burro e o que é un muro. No.
Tawfik Ziyad é un poeta palestino que xa morreu, que naceu en Nazaret, ali mesmo na súa cidade hai unha casa museo. El tamén foi famoso e tamén é famoso porque a poesía en Palestina amósase en todos lados e moita xente a moita xente gustalle a poesía e moita xente sabe poemas de memoria e moita xente coñece toda a poesía e toda a xente que escribe, incluso os que non están afeitos a lela normalmente. El, Tawfik Ziyad, por exemplo, nunha manifestación polo Día da Terra, apareceu nas camisetas de moitos rapaces que estaban manifestándose cunha parte dun dos seus poemas que dicía: cando pasaron por riba dela, a moreira dixo: fai o que queiras, pero lembra que o meu dereito a ter froitos nunca morrerá. E el mesmo dixo: tallarei todo o que pasou, todos os meus segredos nunha oliveira do patio da casa. Tallarei todo o que o sol me di, o que a lúa me murmurou e o que a lareira conta. O que a verca conta no pozo que abandonaron os namorados para lembrar, e quedarei aí, tallando, na oliveira do patio da casa. E como tiña 45 minutos e xa pasaron os 45 minutos, pois empeza a quenda de preguntas.